E finalmente analizamos a fórmula para solucionar os problemas urbanísticos do Concello de Vigo derivados das sentencias do Tribunal Supremo que anulan o Plan Xeral de Ordenación Urbana de Vigo. Consideramos que para poder executar os proxectos de interese público máis urxentes e de especial interés da cidade de Vigo, a mellor solución pasa pola incorporación, mediante a modificación de un artigo da Lei do Solo que se está a tramitar neste momento no Parlamento Galego. Imos propoñer os grupos un pacto polo urbanismo de Vigo co obxecto de meter dentro do proxecto de lei que estamos a tramitar unhos parágrafos para posibilitar unha solución legal e blindada e que se podan licitar e promover os proxectos de interese público que conllevaron a súa paralización como consecuencia da caída do Plan Xeral de Ordenación Urbana por reiteradas sentencias do Tribunal Supremo. Ademais, esa fórmula quedaría habilitada para outros supostos que se podan producir con outros urbanismos ou con outros planes xerais de outras cidades ou vilas de Galicia. Pensamos que, primeiro, o que ten maior seguridade xurídica, dado que ten unha blindaxe legal, e, segundo, unha maior axilidade desde o punto de vista temporal, dado que estamos a falar de proxectos que se poderían desbloquear nun prazo entre 6 e 8 meses. Sin dúbida, un prazo moi inferior a calquer outro solución urbanística, como pode ser unha modificación puntual ou un plan sectorial.